o que non quede nada. Talaremos o último bosque, queimaremos o último chan. Pero ese día donde todo se acaba, aprenderemos tarde a valoralo máis. Nos nosos montes, nas nosas praias, facendo miles, sen facer nada. Nos nosos montes, nas nosas praias, facendo miles, sen facer nada. Hola, boas noites, boas tardes, noites. Gracias a todos por vir. Dá justo vervos aquí, que estamos xuntados unha reco aínda de músicos e músicas e amantes da música tamén. Hoxe vamos a facer un experimento social en forma de concierto acústico, escoita de disco e máis entrevista. Espero que vos mole o formato e que, bueno, que podamos repetilo máis veces, que temos moito do que falar os músicos e as músicas aquí de Muros. E hoxe temos connosco o Archivo Xunto, que empezaron aló polo ano 2012 e xa despois un par de traballos, agora preséntanos o seu novo disco, que é Xente Nova Leña Verde. Eles son Javi, Adrián e Masgerai, todos os conocedes, pero presentolos igual. Un aplausiño, por favor. Por si acaso. Moi ben. Chicos, non sei se queredes comentar algo ahora ao inicio. Sí, claro, Jolín. Moitas gracias a todos por vir, obviamente. A verdade é que me fai ilusión. Sí, Onte estuvemos además, preparando un pouco. A verdade, estuvemos pois con Mauro aquí tamén, tomando unhas cervezas e pasando guai como hoxe. Estaba facendo moita ilusión agora estar aquí ahora mismo, verdad? Sobre todo salir da zona de confort, ¿no? Nos estamos moi acostumbrados a tocar o noso rollo e salir da zona de confort de preparar un acústico. Ainda que só sean 4 cancións que vos vamos a tocar hoxe así de regalo, mola, está guai, é un desafío para nós. Prometemos-vos un formato ameno, non vai ser un coñazo. Xa que non me vou poñer a gritar, tranquilos todos. Mais vamos pedirvos tamén que colaboredes, que faledes, seguro que tedes alguma pregunta, imos ir canción por canción para poder explicar un pouco de que vai cada tema, de onde sale a música, de onde sale a letra. E esperamos pois que se tedes alguma pregunta que vos atrevades a acercaros un pouco a min, porque non me vai chegar o cable, e faledes un pouco co micro. Nada, ahora vimos escoitar Lume, que é a canción que abre un pouco aquí este disco. Vexo que non é a primeira vez que facedes unha especie de introdución instrumental e demais. Esta vez vese que xa é algo un poquinho máis elaborado que facías en anteriores discos. Xa desde o principio notabades que iba a ser a primeira canción do disco, xa creastes un pouco para o inicio? Que va, para nada. Todo o contrario, de feito. O rollo de elegir cal iba a ser o orden das cancións, eso decidímolo no último momento, porque non sabíamos nin como íbamos chamar o disco. Sí que non queríamos que fora un nombre rollo como foi no último disco, Libertad ou Presión, así, tan sencillo, punto. Ou como primeiro, Attachment, que era como máis sencillito todo. Sí que queríamos que fora, queríamos buscar un nombre un pouco máis largo, como máis elaborado tamén. Que represente un pouco tamén o que claro, vamos a dicir co disco, non? Ocurriusenos a idea de que fora un refrán. E dixemos, que nos pode pejar ao rollo, que pode entrar ben. Pensamos en isto, en que se chamara Xente Nova Leña Verde, como o refrán completo é Xente Nova Leña Verde, todo fume. Nós queríamos darlle unha volta a eso, porque realmente creemos que a xente nova ten moito que decir e realmente é importante. Dándolle unha voltiña, pensando así, sendo a primeira canción Lume, se pensas como se chama o disco, sería Xente Nova Leña Verde, Lume. É como darlle unha volta, pues, digamos, un pouco divertida a ese concepto. Mola. Non sei se alguén ten alguma pregunta sobre a canción e demais.
Pois sodes tímidos, pero despois eu sei que vos ides soltar a raíz de que vai Darlle cerveza correndo a nesa cerveza ides vos soltar, así que vou aproveitar eu para facer unha tamén, que é preguntarvos un pouco que tamén facedes referencias aos incendios, digamos que é algo que por desgracia vivimos bastante aquí, sobre todo falábamos onte, non, son a partir de agosto, setembro. E xa tedes falado desto en cancións como Walden Samgate, que nunca son capaz de pronunciar, É difícil, moi difícil, quería preguntarvos se facedes referencia a algunha temporada concreta de incendios, se creou o mellor un ano concreto ou se simplemente foi de dicir isto está connosco todos os putos anos, vamos falar desa historia. Sí, vai un pouco nesa línea de que é un problema recurrente que sufrimos aquí en Galicia e tal, e que é algo que se repite en plan ao largo de todos os veráns, o feito de que pois casi todos os veráns sempre aquí vemos que prende lume no monte e tal, é un pouco o concepto do disco que vai nesa línea de pois criticar certos temas que nos afectan no día a día a todo o común da sociedade, que bueno, xa iremos pois escoitando e comentando un pouquiño cada un deles, pero o feito dos lumes aquí en Galicia creo que é algo que nos toca a todos moi de cerca e que, joder, pois que nos representa, creo que este tipo de letras nos unen a todos un pouquiño. Moi ben, así, se queredes levantar a man en vez de interrumpirnos ou algo, por si vos a vergonxiña ou algo, como na escuela, Xa sei que hai moitos anos que non ides á escuela, pero o de levantar a man acordadesvos, non? Si non señalamos que como os profesores malos, Igual, así. igual. Ti! Bueno, pois podemos ir ahora ca segunda canción do disco, que sería Oído Cochina. Toda la semana trabajando en la oficina, pero el viernes por la noche hay mucho donde elegir, platos internacionales importados desde China y de muchos más lugares. Le preparo una latina, un par de gin tonics y la cama de la esquina. El dinero siempre prima, piensas que pagando puedes demostrar con bría. Tu mujer guisa de muerte y hace buenos solomillos, pero cuando comes fuera tráeme un buen menú del día con todos los complementos, que con todo este dinero no tengo remordimientos. Le preparo una latina, un par de gin tonics y la cama de la esquina. El dinero siempre prima, piensas que pagando puedes demostrar con bría. Oído cochina, le preparo una latina, un par de gin tonics y la cama de la esquina. El dinero siempre prima, piensas que pagando puedes demostrar con bría. Moi ben, xa vemos aquí que estamos cun tema máis punk e clásico, non? O que nos tiñan acostumbrados xa a Archivo Xunto. Pero non sei se queredes comentar algo sobre a temática. Se alguén se atreve a comentar algo sobre a temática. Acércate, Germán, ven. Hola, buenas tardes. Buenas, Germán. A min... No. Non me deixan falar, pero... eu cando escoitei a primeira vez este tema, supoño que, bueno, que non sería eu solo, foi un hostia na cara con influencias de Lendacaris Muertos, tío. 100%. 100%, ¿no? Notas, Pero sí, está sí, sí. guai o que é o xogo de palabras, que en eso sí que Lendacaris, tío, van De feito, é o que uns cuantos buscábamos. pasos por diante. Eu basicamente, a idea que collemos foi Spiderman de Lendacaris, que fala de meterse coca nun baño, comparado con Spiderman, parecenos increíble. Como esa moitas que teñen, pero ao final é a metódica que teñen eles para compoñer. Molábanos moito a idea de xogar un pouco co xogo de palabras, falar da prostitución, que é un tema moi tabú, que está moi a orden do día, por desgracia, a que hai que tratar. É moi complicado de tratalo, sobre todo, hostia, para o complicado que é o tema en sí, facer o xogo de palabras e conseguir que non sea nin demasiado bruto, nin demasiado obvio, foi complicado, pero foi unha canción desas que salen nunha tarde. Hai cancións que nos leva a compoñer 3 meses, que empezas, cámbialas 20 veces e tal, esa saliu
Eu creo que está gravada tal cual como saliu o primeiro día. Sí. En 2 horas. Foi así. É como dis Germán, como un cañón sona, verdad? É como a primeira vez que escuitas dache ese golpe de sentir que sintes esa energía. É algo que se nota. Cando sonan tamén as cancións, cando salen así de fácil, tamén se nota a hora do directo e no disco, que notas que, joder, que natural sale isto. Estuvamos moi claros desde o principio tamén. Sí. Totalmente, máis o que falaba Adrián, non? De que é un tema super complicado, super tabú, que nos costa moitísimo falar del, pero eu creo que é de moita valentía, sobre todo vemos que nos últimos anos e que os homes xa nos atrevemos a falar desto, a cuestionar a figura da prostitución e demais, e supoño que vos tamén pois ides un pouco nesa liña de intentar denunciar tanto o prosenitismo como o consumo e demais. Todo o que envolve dentro das mafias que o levan e todo eso, ao final hai moito detrás que non sabemos e hai moita xente que está involucrada niso e deberíase controlar de alguma forma. Xente que o pasa mal tamén, claro, que non pode salir de aí, que non ten outro medio, que despois hai xente que di barbaridades, tipo, no, é que se o fan é porque queren, ou non, sabes? O sea, sí, non é tan fácil. Porque non teñen outra opción. Cando hai unha necesidade económica por detrás, ao final ese consentimento é bastante cuestionable. Non está tan claro. Sí. Moi ben, pois se queredes imos ca terceira canción do disco, que sería Cicatrices. Ya no aguanto más, no puedo con esto. El pasado duele en mi cerebro. Todo lo que tengo, todos esos sueños han salido a flote al irte lejos. Como un veneno que fluía por todo mi cuerpo, una mala sintonía que sonaba en mi cabeza y nublaba toda mi conciencia. Xa vin a moitos e moitos de vos mover a cabeza. Creo que eso é un pouco o que buscabades cando introducistes algo que é bastante novedoso na vosa música, non? Que é como meter un breakdown, e dai ven un pouco tamén pois esa clase de evolución que tuvestes un pouco de cara a introducir novos estilos, como poden ser rollos máis metaleros e demais. Non sei se foi algo que buscastedes, que nasceu así simplemente dun momento no que estabades escoitando música diferente aos anos anteriores e demais. Sí, o feito de un pouco en general en todo o disco, o feito de meter certo toque máis, pois digamos, entre comillas, máis metal ou o que sea,
foi algo que tuvemos medianamente claro desde o principio, polo menos por darlle unha volta ao que viñemos facendo de antes, que era algo moito máis punky, chamémoslle. O feito de meter certas partes que dentro das nosas limitacións, entre comillas, pois podían darlle un toque diferente ás cancións e facer algo diferente un pouquiño máis pesado. Creo que está reflejado en varias cancións e creo que é algo que queda ben, que nos pega sendo tres así un pouco power trio, chamémoslle. Pois creo que é algo que queda guai e a min que desde fai uns anos estuve escoitando moito máis metal que nunca, é algo que en directo disfruto moitísimo. E máis en directo vímolo moitos como funciona, non? No Castelo Rock, no momento no que sonaba esta canción, estábamos todos movendo a cabeza, non dixades que non. Seguindo falando un pouco da música, tamén podo introducir un tema que é que notase sobre todo na introdución que xa se viña notando sobre todo en Libertad de Opresión, con temas como a Contracorriente, que había un certo toque a un grupo que nos influenciou e que non só a vos, digamos todas as bandas que facemos un rollo un pouco máis hard rock, punk ou que sexa pola nosa zona, estes últimos anos influenciou-nos moitísimo unha banda que é Desacato, e non sei se son referencia para vos tamén ou... Sí, ao final é unha banda que mamamos moito, que escoitamos, que sabemos todas as cancións, fomos ao último concerto que deron no WeThink. É unha banda que para mí foi un punto de inflexión no rock estatal, fixo algo diferente, que é un pouco que queremos facer nós, entón ao final sempre é un exemplo, sempre é un punto do que partir para seguir evolucionando a nivel musical e intentar buscar o noso rollo, o noso estilo e evolucionar ca nosa música tamén. Non sei se tedes alguna pregunta mellor sobre a canción esta, alguén? Sobre todo no que ven sendo a temática, porque a temática sí que é algo que non nos tiñades moi acostumbrados antes, non? Porque falades un rollo máis intimista, parece que hai unha especie de relación tóxica polo medio ou algo así. É jodido, eu sempre me planteei, porque a maioría compoño eu, eles botan unha man sempre, no? con rimas e tal, pero para mí sempre foi un desafío a nivel da música que facemos, facer cancións de amor. E de feito, en Desacato hai un tema que se chama De espaldas contra la pared, que fala un pouco desto. E dixen, teño que facer unha de desamor e unha de amor que estamos agora nela. Para mí sempre foi un desafío eso porque non pareceme complicadísimo compoñer unha canción con tanta rabia que fale de amor, sabes? Pareceme moito máis fácil en acústico que por exemplo, con noso estilo. Entonces, todo que sea desafíos, medrar e aprender como banda e facer cousas novas, non sempre pa diante. Mola moito. Un aplauso, por favor. Bueno, vemos que tedes os instrumentos preparados. Creo que igual pode ser un bon momento para darnos unha sorpresiña, non? A ver que sale. Vamos a la, ¿no? Encerrado en una habitación, los nudillos rojos y lágrimas en el colchón, tus manos tiemblan al pensar que llevas tiempo así y esto no se va a acabar. Dolor, maltrato y ansiedad es lo que sientes al pensar que es lo que tú no has hecho bien para que todo salga mal. La vida te enseñó a perder, nunca te permitió ganar. Una marioneta en un papel que no quiere representar. ¿Y qué harás ahora? ¿Tirarte por el balcón o romperles la cabeza y acabar con la función? Estás agotado, no encuentras nada mejor. Ya no sientes el corazón, no lo tienes claro, puede que sea un error, pero todo lo que han hecho no merece tu perdón. Ya no queda tiempo, es la única solución. Ya no tienes nada por lo que luchar. La presión es demasiada, solo quieres respirar.
Todos en tu vida te han tratado mal. Te sientes como una mierda y estás a punto de explotar. ¿Y qué harás ahora? Tirarte por el balcón o romperles la cabeza y acabar con la función. Estás agotado, no encuentras nada mejor. Tu vida es una prisión, ya no sientes el corazón. No lo tienes claro, puede que sea un error, pero todo lo que han hecho no merece tu perdón. Ya no queda tiempo, es la única solución. Moitas gracias. Gracias. Sales de caza con ganas de pelea, entras na tasca para encontrar novas presas, limpas as calles no nombre da túa nación. Tras unhas dosis de raias e odio, salides xuntos a educar ao pobo e correxir todo aquelo que non vedes ben. E o cazador será cazado por toda a xente que aínda non se atreve a ser, por todos aqueles que morren de pé, polos que defenden a túa liberdade, tamén polos que na chegaron a ter, por toda a xente que aínda non se atreve a ser, por todos aqueles que morren de pé, polos que defenden a túa liberdade, tamén polos que na chegaron a ter. Con paso firme, sembras o medo, sintes que todos che teñen respeto. Con paso firme, chegará o día en que esto se volva en contra de ti. E o cazador será cazado por toda a xente que aínda non se atreve a ser, por todos aqueles que morren de pé, polos que defenden a túa liberdade, tamén polos que na chegaron a ter, por toda a xente que aínda non se atreve a ser, por todos aqueles que morren de pé, polos que defenden a túa liberdade, tamén polos que na chegaron a ter. Esta foi a cuarta canción do disco, que é Camaradas. Non sei se tedes algunha pregunta sobre este tema, se alguén quere introducir algunha cuestión. Isto é un esforzo colaborativo. Estadesme dándome todo o peso, pero podes botar unha man tamén. Non fajedes que se seque moito Mauro, que senón vai tomar máis xa cerveza xa e tres despois ou non catro, acabamos. entonces non me pidades moito máis. Nada, eu vou facer unha pregunta, pero vou facer primeiro ao público. Sobre todo, cando empeza esta canción, recórdavos algún grupo? Non yo dixen, que conste que non o avisei. É que falamos onte preguntéllelo. Claro, porque non é, digamos que no punk español non é a referencia máis utilizada a de Motorhead. É un grupo que nos gusta a todo o mundo, o típico grupo que se chamaba el rock and roll tal. Claro, quería preguntarvos si foi casualidade ou si de verdade vos fostedes conscientes de que, hostia, isto parece a Motorhead. Camiña como Motorhead, non? Porque a verdade é que a canción vai como un tiro, empeza super guai, tío. Sí, é certo que sona moi parecido ese principio que pode ser Motorhead, pero é un grupo que eu sí que escoitei bastante, sobre todo cando ainda era incluso máis xoven, pero non foi unha referencia consciente, decir, non foi algo que metemos a posta, de feito, cando, bueno, algún vez xa mo comentaron, pois sorprendeume polo feito de que nin eu mismo había pensado, sabes?
Pero, joder, é bastante un honor para nós que nos digan que algo sona como Motorhead. A ver, sí que pode ser que inconscientemente, como ao final do que mamas, sí que pode ser que che sala sin querer, porque Sí, queres que non, somos o que escoitamos, exactamente. totalmente. Ti escuitas algo e ao final dis, hostia, que novo me está sonando isto. E despois daste conta, bueno, pues, pero se estou plagiando tal mierda, tal non sei que, e ao mellor non me di conta ao principio. Como dixo Javi, obviamente, que a xente ao mellor note un parecido con Motorhead ou así, joder, é un puto honor espectacular, obviamente. Que a xente lle pareza un pouco xa é algo que dis ti, joder, pois debe sonar ben, entón, si non debe estar mal de todo. Totalmente, para nada, vai como un tiro. Tamén utilizades un recurso que a min personalmente gustame moitísimo utilizar nas letras, que é ese de utilizar un pouco as estrofas como denuncia, como mostrar o malo, pero despois tamén o estribillo aproveitalo para dar unha visión máis positiva, non? Porque moitas veces a peña do rock and roll, do metal, do punk, centrámonos sempre no aspecto negativo, pero nunca damos un atisbo de esperanza, non? Moitas veces nas letras. É mola mogollón ese contraste. Non sei se foi intencionado tampouco ou se... Sí, de feito totalmente neste tema, refirme. Cando fixemos este tema era a idea de falar da xente que oprime e a xente oprimida, non? Basicamente, de feito o título chamase Camaradas, que fai referencia a xente que oprime. Nós non queríamos que fixera referencia, pero non atopamos un título mellor que fixera referencia aos oprimidos, non? Pero sí que no estribillo nos centramos moito en, joder, todos os temas falan dos malos da película, pero nadie fala desde a visión dos bos, sabes? Desde a xente que o pasa mal de verdad. E demos unha volta e intentamos facer un estribillo que fora ao mesmo tempo que potente, reivindicativo e que defendera a voz da xente que normalmente non a ten para falar. All right. Mola mogollón. Non sei se tedes algo que añadir. Se non, podemos continuar co siguiente tema, que foi un pouco tamén o... Digo. Dalle aí, Sergio. Un aplauso para Sergio. E agora a pregunta que fajo unha puta mierda. De onde sodes? No, dicía que a que tocaste... Ui. Penso que está acoplado. No. Dijo, a que tocaste antes, eu penso que era tendencia suicida, non? Sí, acústica. Sí. Pareceme a nivel de, o sea, de sonido, non sei se é por sonido, por composición ou polo que sea, das menos continuistas, digamos. Sí. Continuistas sin a connotación mala, non? Sí, entendo que dice. E non sei a que, digamos, a que darlla. En plan, de onde ven? De onde sale? Cal é un pouco... Mira, sale tamén un pouco, Sergio, así por darche unha resposta rápida tamén, de que realmente é a última canción que fixemos, verdad? Da evolución natural do grupo. Claro, é a última canción que montamos. Este disco é un disco que levamos montando desde hai 5 anos, realmente. É un tempo bastante amplio. Notase sí que un cambio moi grande de unhas a outras. Tendencia suicida, creo que estamos de acordo os tres, que é a canción con a que máis contentos estamos, que mellor quedou, non sei, con a que máis quedamos a justo ahora, tanto de preparala en sí, como despois na produción, como grabándoa. Creemos que quedou un traballo genial, a verdad. Nos encanta como sona, a verdad. Estamos moi de acordo contigo. Creo que o que diste é a menos continuista, é como na que máis se nota unha evolución no noso sonido, que é o que queríamos buscar, precisamente. De feito, é unha canción miña que podes coitar, que é moi complicado. Eso, para min é moi complicado, tío. Costoume moito, pero é unha canción que me sona no coche e non a salto. Sabes, que normalmente sona unha das vellas e salto. Ahora sí, agora tamén, pero non sei, un momento que imeina moito. Gustoume moito o resultado. A letra xa ten unha madurez diferente a todas as anteriores, igual que a de Camaradas tamén. Para min a letra é un paso adiante, igual que o sonido, pero nesta sí que a letra é eses detalles de coro, sobre todo nós que xogamos moito co tema de coros e con todo eso. Para min é un paso adiante moi bo, é sobre o que temos que seguir traballando en todo o que fagamos a partir de agora, porque pese a ser un pouquiño máis tranquila que as demais, que tampouco é plan de frenar todas hasta aí, non? Sí que lle dá un aire de frescura a 5 anos de traballo, porque sí que hai moita diferencia entre a primeira creo que é, como se chamaba?
Eu non sei os nombres das cancións, eu sei os nombres que lle tiñamos antes de poñerlle os nombres do disco. Non vamos falar deso porque... Que te apuestas é a máis bella, para min hai un abismo. Entre que te apuestas e Tendencia Suicida hai un abismo de 5 anos. Pero que é bo tamén, que baba, sino malo. Pois se queredes, escoitamos ahora Tendencia Suicida, xa escoitamos en versión acústica, vamos a escoitar a versión do disco. Encerrado en una habitación, los nudillos rojos y lágrimas en el colchón. Tus manos tiemblan al pensar que llevas tiempo así y esto no se va a acabar. Dolor, maltrato y ansiedad es lo que sientes al pensar que es lo que tú no has hecho bien para que todo salga mal. La vida te enseñó a perder, nunca te permitió ganar. Una marioneta en un papel que no quiere representar. ¿Y qué harás ahora? ¿Tirarte por el balcón o romperles la cabeza y acabar con la función? Estás agotado, no encuentras nada mejor. Tu vida es una prisión, ya no sientes el corazón. No lo tienes claro, puede que sea un error, pero todo lo que han hecho no merece tu perdón. Ya no queda tiempo, es la única solución. Ya no tienes nada por lo que luchar. La presión es demasiada, solo quieres respirar. Todos en tu vida te han tratado mal. Te sientes como una mierda y estás a punto de explotar. ¿Y qué harás ahora? ¿Tirarte por el balcón o romperles la cabeza y acabar con la función? Estás agotado, no encuentras nada mejor. Tu vida es una prisión, ya no sientes el corazón. No lo tienes claro, puede que sea un error, pero todo lo que han hecho no merece tu perdón. Ya no queda tiempo, es la única solución. Bueno, isto foi Tendencia Suicida, que como comentabades, non? Que foi o último tema que compuxestes, e notase a evolución respecto aos traballos anteriores, e que hai unha música moito máis elaborada, que sona máis moderna e demais. E tamén eso, ao final, crea un conxunto co que ven sendo a produción, que vos estabas acostumbrados tamén a gravar os primeiros EPs que sacastes na Sala Nasmo, non? Levades desde que empezastes, estuvestes pola Sala Nasmo, como moitísimas outras bandas que desde o ano 2009 pasamos por ali. Non sei se podes comentar un pouco como foi o proceso de, xa non de composición, sino de preproducción e produción deste disco, como fixestedes? Foi caro, carísimo, ¿no? Carísimo sempre, pero dá justo invertir en nós, non? Bueno, falando desde o principio xa, en primer lugar, por supuesto, xa non empezamos grabando o disco como tal. Empezamos, por supuesto, preparando todo, facendo unha preproducción con Jesús, gracias a Jesús do Tom. Un aplauso para Jesús. É o noso director. Que fai todas estas cousas sempre. Fenómeno. Jesús foi como un aire fresco para o disco, realmente. Claro, foi un aire fresco a todo o que nós tiñamos mirado, tiñamos asumidísimo de tocar. Tiñámoslo tan queimado, tan escuitado, despois de tocalo tanto tempo. Ao final, que unha persona che dé unha visión distinta é unha axuda espectacular
que se nota tamén, evidentemente hai algunhas partes que foron cambiadas precisamente solo por poder miralo con Jesús, realmente, e foi unha axuda espectacular. Despois desto, o salto que ben comentas, Mauro, despois de pasar de obviamente de gravar na Nasmo, que lle debemos moitísimo a Nasmo, evidentemente, a gravar nun estudio profesional como é o de Chichi, como é Estudios Mafia, é un salto cualitativo increíble, creo que no sonido se nota unha barbaridade. Sí, e máis por poñer un pouco en contexto o resto da xente que mellor non ten por que conocer a Chichi. Chichi en Estudios Mafia foi artífice de discos de Nao, e sobre todo nos conocémolo sobre todo porque gravou o Idiocracia de Trapos Sucios, que tantas alegrías nos dou. Tamén pode dicir que un par de temas de Deleiva tamén. Bueno, sí que se nota aí unha evolución moi grande e que acompaña un pouco tamén as ganas que lle botaste de facer algo máis novedoso. Despois tamén non sei se que alguén quere comentar algo sobre tendencia suicida, non? Non vos sorprende un pouco unha banda de punk falando de temas tan serios? Sí que o que falabades antes é que queríades falar de temas que vemos no día a día, que lle afectan a todo o mundo e demais. Non sei se queredes comentar algo. Calquer pregunta, pode ser calquer cousa, non... Vente. Ainda que non teña que ver ca temática da letra, introducido o que queirades. Pois preguntado o que queirades, que está guai, jo, pa nós de maravilla. A idea é esta. Claro, tío. Unha charla distendida. Hai que interactuar, joder, hai que traer as notas das preguntas, joder. Eu aquí en este tema hai unha frase que tu vida es una prisión, ya no sientes el corazón, que me recorda unha barbaridade a unha nosa de Trapos Sucios dos primeiros discos. Estuve buscando hoxe, pero como estuve liado cas Olimpiadas, Viva o breakdance. Seguro que algo de influencia de Trapos hai, porque nós mamamos moito Trapos. Hai moita, todos, hai creo. moita. De feito, fomos ahora o vosso concerto ali o 10º aniversario foi a hostia. Non foi consciente. Estábamos sin camiseta, Sí. Adrián. Pois pode ser, seguro, pero... Non, é a melodía, non? Imagínome. Sí. Esto de feito saliu con Jesús na preproducción, porque nós esa frase non a tiñamos antes. Temos seguro. Non lle quedou máis remedio. Nós a letra tiñámola xa pechada, basicamente, e con Jesús demos así un par de voltiñas, sobre todo a temas de entonación. E esta frase en concreto, eu un día estábamos tocando e dixen, joder, eu creo que aquí quedaría guai unha voz como con moito rever, falada, digamos. Sí, casi falada, e por detrás que acompañe, que encha este hueco vacío que hai no medio. Sí, nós xogamos moito co tema das voces ao ser tres. Ese corito, vaya, basicamente foi o último que se añadiu a toda a canción. Sí, Foi sí. como a guinda do De pastel. feito, pensamos incluso en poñelo rollo como se fora un conxunto de voces máis de nenos. Si máis corista, cantando máis esa aguda, parte. moi baixiña, que Al acompañe final un fixemos o pouquinho noso solo. listo, total. Entón xa non lle vai reclamar os dereitos, non? Fíxome ilusión cando contei foi en plan, hostia, isto solamente a algo que xa estaba feito, pero noso, non? Pues seguro, como a todo, referirme ao final todo. A quen lle roubastes vos? É referencias de todos lados aí. Todo se parece a outro que fai, non sei. Xusto, sí. Está todo inventado. Seguro. Así da justo. Un aplauso para Germán, joder. Esta conversación maravillosa, que ao final é o bonito tamén de que creáramos un pouco este experimento, non? Exacto, interactuar. Chegar a conclusións como esas, Sí, dixi, a idea é falar, comentar. hai 15 anos houve unha banda en Muros que creou unha cousa que se me parece a tal, joder, ao final a influencia está aí, falamos De antes. feito, fomos gravar a Mafia por Idiocracia, polos Claro, bombos claro. de Idiocracia. Sí, polos Nosa idea era, nós polos queremos putos bombos de os Idiocracia. bombos de Idiocracia, dixemos a Chichi cando chegamos ali. Tal cual. A idea foi esa, desde o Que principio. ao mellor, se non houbera esta cultura musical en Muros de que antes existira Trapos e tantos outros grupos como foron Trapos antes, por exemplo, Colisión Frontal, etc. Que Un aplauso para Colisión Frontal. Sí. No congelador, aí sentado no Pero, congelador. a ver, Acércase o 15 aniversario. hai unha cultura musical en Muros
por suerte, amplísima. Non sei por qué, cojonuda. en parte pode ser pola salanasmo, quizás pola... Eu creo que é un pouco todo, Sí, É o caldo de Ti cultivo, empezas non? un grupo e aspiras a chegar a donde chegou este grupo, que xa está, que son veciños. Empezamos de pequenos na escuela de música, fomos a Salanasmo. Claro. Na Salanasmo había tamén un ambiente de... Eu notaba, non? Sí. Camaradería, un ambiente sí. guai, tío. Sí, Pero tamén sí, había un sí. ambiente de competencia, pero de competencia sana. De dicir, Sí. hostia, que ben están facendo estes? Pois teño feito, que ir a falábamolo, ensayar. e Aprender facelo do guai. resto. Nos falábamoslo Claro. que é como super raro que te poñas de objetivo facer un disco, portada profesional, cun diseñador, tal. Eu creo que unha banda que nace en un pueblo no que non hai esta movida que hai aquí en No, Muros, non te plantees non se eso. non se plantea o objetivo de, vou facer un disco, vale, que sone ben, vou no gravar a un estudio. Vale, hasta aí chego, pero despois portada. Para nós é algo que é casi tan esencial como a todo o demais. É o normal, é o Sí, normal. é xa, como se non un tes disco. unha portada- Ti non vas a pagar o que vale un disco, gravalo, se non lle vas a poñer unha boa portada. Claro, porque tuvo que haber alguén antes que o fixera para que dixeras Sí, ti, e velo cerca. Para O que o vexes feito como algo normal. O feito de velo cerca, e nós levamos vendo o rock moi cerca desde que somos pequenos, porque con cantos anos vos levaron vos os pais ao Castelo Rock. Claro. Eu recordo ir estar no 2007 vendo a Barón Rojo Con e Barón cosas así, Rojo, sabes? sí, tío? eu tamén. Eso márcache para sempre. Esa é outra, xa non só nombrar a Salanasmo, sino tamén o Festival do Sí. Castelo Rock, que é obviamente É todo, como é todo, é o pueblo en sí. algo que te axuda a ver ese tipo de música e que tamén axuda aos rapaces novos como nos axudou a nós no noso tempo. Anímache. A Anímache intentar a crear mellorar. corriente. A perspectiva de dicir, a ver se nos chaman. Eu recordo de ser moi rapaz e dicir, joder, molerime que me chamaran e non che chamaban para tocar e dicías, por que é? E empezamos a analizar e dicías, Que guapo. claro, non me chaman porque isto é unha puta mierda. Isto que estou facendo da vergonza. Tes un objetivo Claro, máis joder. cercano, creo. eu. Entón, tes ese objetivo, non? Supoño que E foi un sabes que objetivo sempre van bandos locales e tal, e pois ao Xusto. final Si ao empezas... calcar grupo de Muros eu creo que ao principio de todo o seu soño é pois poder actuar no Festival do Pueblo. Sí, sin duda. Penso que vos, cando tiñades o mellor 13 ou 14 anos, bueno, 15, cando empezastes, non? Mais ben 15, 16 anos, Sí, non pensabades que o mellor xa levaríades 3 ou 4 bolos que levades no Castelo Rock, penso. Nos tocamos o primeiro, creo que con 17. É que o teu primeiro non eres ni maiores de edade. Están hasta os collóns de nós, creo. Sí, Xa. seguro. No, Pero sí encantados de para tocar, a nada, min, porque me flipa. sempre funciona, tío. Quero dicir, podría dicir todos os anos que funcionaría. E máis funcionou este ano, que tamén traíades música nova, estuvo moi guai, moi guai. Facía moito calor, o único problema. Nah, facía moito eso, calor. os concertos a 7:30 da Para tarde, mollar unha a camiseta 7 de da deporte. tarde no Castelo hai que prohibir, eso Sí, está sí. claro. Ainda te acordas, non? Eso que vai 2 anos. Sí, home. Dai. Un aplauso para Julio. Bueno, e era de Juno. No, é verdad. O rollo é que claro, nós vamos a sendo un pouco máis vellos, pero antes de que Trapos empezara a gravar esas movidas, había grupos referentes como Chosuei, os miúdos Chosuei, con Juno aquí, que... Un aplauso para Juno, joder, un aplauso para Juno. Ahora sí. Os miúdos en Louro, os macarróns. Despois tamén veu outro grupo que era a Media Jasta, que foron os primeiros que fixeron, bueno, que Estampida, efectivamente, Estampida, que era da mesma época que Chosuei, era o que me faltaba. Sí, a Media Jasta foi... Eso. Sí, é verdad. Queremos saber da Media Jasta. A Media Jasta sendo Denis e máis Jesús uns putos yoguríns, empezaron co que agora está super de moda, que son os pregrabados. Eso non sei se os sabíades a maioría de que estades aquí, pero quen empezou con pregrabados Que é iso? foron Están sonando. Denis, Jesús, Cristina, Pedro, toda esta peña. Hoxe en día, claro, é super normal, pero por aquel entonces, a principio do 2000, sendo chavalíns como eran eles, é a puta hostia, tío. Sí, pero a ver, ao final Nada, a donde vou é que, joder, que todo vai evolucionando, que empezaron con uns amplis armando uns cristos que nin dios, joder, agora estades vos facendo unha presentación dun disco Bueno, que... nos empezamos tamén cos amplis, armando un Cristo que nin Dios no baixo a miña casa. Pero bueno, É a forma de empezar, é si co non... micro agarrado Si con cinta empezas de aquí mal, carrocero. xa. nos tiñamos un micro con trapos que cando cantaba eu
cando cantaba eu tocando a batería, que non facía ninguna cousa nin outra, fixera Juno soldando uns ferros, tío. Uns ferros que se meten nas placas, soldou un rollo, aí ha de andar por Badernado o rollo. Escuta, Germán, en relación co que fala Germán tamén, nós temos un vídeo moi divertido, non sei cantos anos fará deste. Está subido, Está en YouTube aínda. É verdade, está subido en O noso YouTube. trípode era un pau de escoba atado a un cuadrado de madeira con cinta de carrosar. Pero aguantaba, non? Pode encontralo co tope. O micro era teu, o pau era meu, Así como ten que ser, non? Respecto ao das referencias e tal, ao final, pois nós tamén crecemos nun ambiente de referencias dentro da edad que temos agora, e nós crecemos pois no contexto de grupos pois como Trafos, na súa época Swiss, que despois acabou sendo Terbutalina, e ao final os grupos do pueblo sempre son unha influencia moi grande, porque nunca te fijaste moito máis nos que tes ao lado da casa que nos de fora. Para nós, tanto Trapos como Terbutalina, pois son dous grandes referentes que... Javi, e as misas con Don Alfonso. Tamén. Coño, onde pensas que aprendían a tocar a guitarra? Entonces, pois, Sí, señor, eso ao ahora... final, eso é unha referencia para todos os grupos que van nascendo no pueblo. Esa é unha roda que esperemos que non pare. Gracias a Dios, Nunca, ahora, nunca. Cada vez que vemos un concerto de The Universe ou dos Balallos, dá justo, non? Que non pare. Bueno, creo que tedes outra sorpresiña ahora en forma de canción acústica. Se vos apetece, se non seguimos falando. Si tocámosla despois fajo pis. Damos o micrófono a Germán outra vez e seguimos falando. Ya no aguanto más, no puedo con esto. El pasado duele en mi cerebro. Todo lo que tengo, todos esos sueños han salido a flote al irte lejos. Se han perdido los momentos que he pasado junto a ti. Todo aquello que vivimos lo hemos dejado morir. Solo eres un mal recuerdo que se ha aferrado a vivir. Una droga que he dejado para así poder seguir. Me vendías buenos momentos, pero eras como un veneno que fluía por todo mi cuerpo. Una mala sintonía que sonaba en mi cabeza y nublaba toda mi conciencia. Se han perdido los momentos que he pasado junto a ti. Todo aquello que vivimos lo hemos dejado morir. Solo eres un mal recuerdo que se ha aferrado a vivir. Una droga que he dejado para así poder seguir. Gracias. Capitán, capitán, capitán Ibérica y os conservadores salvarán, salvarán, salvarán a España. Despois dun viño e un pincho de tortilla, vai a Manolita xojar ya primitiva. El vai a miseo salir aos toros, pero color negro non lle entra polos ollos. Ten un bochollo pero é mileurista, todo eso é culpa do gobierno progresista.
Isto foi Capitán Ibérica, creo que non hai moito que dicir pola nosa parte, pero pola vosa eu creo que sí, porque a min, de novo, volvemos ao que nos tiñades un pouco máis acostumbrados, non? Vamos ao punk, vamos á denuncia social, vamos a falar un pouco de política ou a pestar a política. A min recorda un pouco a temática que tiña Dicta Blanda, que foi unha canción que metestedes en Libertad de Opresión xa hai 5 anos, e queríamos preguntar: cambiou algo desde aquela ou seguimos sumidos na puta merda? A nivel político seguimos sumidos na puta merda, a nivel letras evolucionou, claro. Gracias a Dios. Non se estanca. Pero bueno, a idea mesma con un toque un pouco máis un pouco máis traballado, sobre todo. Ao final o disco vello nos tan pronto acabamos, o gravamos e quedamos hasta o carallo de escoitalo, porque sempre que o escoitas lle buscas os fallos e lle das voltas. Dixemos, o próximo disco non vamos falar de política. Porque todo o punk se asocia con crítica política, sobre todo, e nos, pese a ter as nosas ideas, cada unha as súas, non? Nunca quixemos como identificarnos a nivel político con ningún lado nin co outro. A crítica é para todos e todos os colores van a ser criticados por Archivo Axunto, non? Buscamos a forma de facer tamén unha crítica un pouco máis inteligente, un pouco máis rebuscada, fixémola a través de un personaje que é o Capitán Ibérica, que podemos chamar Manolo, Paco, Fode Chinchos, podes chamar como queiras, pero son os que aparcan ali no muelle e lle sube a marea, ou cuñao ou lo que sea, sí. Sí, en base a eso, pois facer un tema. Moi ben, mais mola moitísimo tamén na letra ese recurso que utilizades, non? De pregunta-resposta, que preguntan os coros de Yeray máis de Javi, que tamén é algo moi recurrente tamén nos seus directos de Archivo Xunto, non? É que é un recurso moi ben traballado, que os coros van como un tiro. E despois esa resposta que fai un pouco Adrián, non? Non sei se foi algo que xurdiu así de repente da nada ou se xa tiñades, xa utilizastedes en outras cancións e demais, non? Sí, é algo que nos notamos que funciona ben. Funciona ben, que nós queremos que queda moi ben nas cancións. É algo que se notaba xa na Morte enterrada moita lengua. É unha canción que levamos sin tocar xa anos. Temazo. Non vides volver a vela. Sabemos por quen vai tamén, Temazo, pero non para todos. Sí, é eso mismo. Ese rollo de darlle unha importancia aos coros grande é algo que nós temos moi presente, porque ao final somos tres. Se non conseguimos facer barullo de alguna maneira, donde vamos tres putos pringados a encher un escenario, digamos. De feito, complicado facer barullo con sentido. Claro, barullo con sentido. Xo complicado. Pero sí que o tema dos coros para nós é un forte. Fúmolo traballando moito tamén. Ao principio non tiña nada que ver co que temos agora a nivel coros, pero agora mesmo o Archivo Xunto non é unha voz, son tres, e funciona gracias a eso tamén, a potencia que hai no directo, ese xogo de pregunta-respuesta que temos moi en conta sempre, e gracias a poder ter uns coros como os que temos. Dicía Yeray, tres putos peringados, pero vos vistedes os vídeos e as fotos cando tocaron no puto Resurrección Fest estes cabróns? Como que tres putos peringados? Un aplauso, por favor. Arrasaron, hostia. Eso foi hostia. É verdad, tío. Xa vos dixen esa jodelas, tío. Apunta e a pregunta al Jana que... Pero que non queren falar os chavales. Alguén quere falar? Teñen vergonza. Nadie, vale. De feito, eu creo que o paso adiante, os pasos adiante que dou o Archivo, sobre todo en directo, foron os putos coros, tío. Os coros superpotentes, con aquelas palabras moi soltas, moi nítidas, que todo o mundo se queda, joder. Porque normalmente, cando ti falas moito, é unha escoria. Pero os coros, tío, que son moi simples, en vos sempre sonan guai, tío. Gracias por atenderme. No, gracias a ti, Germán. Gracias a ti por botarnos unha man aquí a facer isto máis ameno. Dinos, Pero, Javi. sí, o feito de darlle a importancia que lle damos aos coros, de feito, é unha das cousas que máis traballamos cando fixemos a preproducción con Jesús e tal. Deixa de falar a Javi que está... Así facía Pepe de Mates, tío, en clase. Vai. Así mismo. Quen queira falar que levanta a man, A de moita lingua facía así tamén. Sí, tamén. Pregunte a Adrián.
Pero, sí, o feito de darlle esa importancia aos coros foi algo que sempre tuvemos moi presente desde o momento no que, bueno, eu empecé incluso sin cantar, tocando a batería, porque tampouco é o máis habitual que o que toca a batería cante. No. E máis os técnicos unidos non lle gusta un carallo, eh? Porque entra barullo por aí, Damos fe que no. Que se jodan. Que traballen. Chichi, jódete, non? No, pero o feito de darlle esa importancia aos coros, creo que nun grupo como o noso de tres, pois é moi importante, porque sobre todo no estilo no que nos tocamos, e por exemplo, eses recursos que comentas ti de preguntas-respostas, sí que é algo que se repite tamén, ademais, ao largo de todos os temas, o feito de reutilizar todo ese rato ese recurso, porque moitas veces pensamos, vamos facer outra pregunta-resposta, e en plan, sí, porque é que volva a quedar ben, sabes? Sí. Entonces, pois, está moi presente todo o rato. Si algo funciona, hai que Non lo explotar ao toques. máximo, senón que lle pregunten a CDC. Non sei se queredes comentar algo máis. No, pero non foi un dardo. Si sabes que son casi tan fan como a ti, por favor. Se queredes, vamos ahora que sería a penúltima canción do disco, que te apuestas. Non sei se queredes comentar algo antes de darlle esta nova canción. Si tedes algunha preguntiña, algún... O que sexa, ainda que non sexa relacionada cas cancións e demais, se queres preguntar, non sei, sobre algo moi importante tamén, que é que, non sei se estades vendo aí, vale, está moi ben o proyector e tal, pero ali hai unha camiseta, ali hai unha sudadera, que sepades que temos un puesto de merchandising aquí atrás. Barato, Sempre Precios nos quita de populares. É de boa calidad. Algodón 100% as camisetas, non amarillean. Bueno, se non tedes nada que comentar... Frutos de Loom. Se non tedes nada que Superpremio. comentar, vamos con que te apuestas. Por favor, DJ. Hoy por la mañana me he tomado un buen café, le he pagado 5 euros y me han devuelto 2,10. Justo en la salida veo unas luces de neón, una música me llama, pulso mi primer botón. Ahora estoy perdido, voy sin rumbo y sin control. Todo lo que tenía se esfumó. Soy un puto barco a la deriva y sin motor, remando por salir de esta situación. Han pasado los días y mi vida ya cambió. Ya no tengo un puto duro, ahora gasto sin control. Me ha dejado la novia por mi supuesta adicción. Y ahora todo lo que tengo son las luces de neón. Ahora estoy perdido, voy sin rumbo y sin control. Todo lo que tenía se esfumó. Soy un puto barco a la deriva y sin motor, remando por salir de esta situación. Caballo perdedor, no sientas que pierdes el control. Somos la solución. Caballo perdedor, no sientas que pierdes el control. Somos la solución. Te engañan por el televisor, te dicen siempre vas a ganar. Juegan con tu ambición. Te engañan por el televisor, te dicen siempre vas a ganar. Juegan con tu ambición. Isto foi que te apuestas, non sei se alguén quere falar do tema, se quere facer unha oda ás tragaperras ou unha crítica ás tragaperras. Hai algún apostador na sala? Ahora non hai ningún. Despois está o Lucky a cheo, pero ahora non hai ningún. Ahora non hai aquí. ninguén, no. Nin 5 euriños ao póker, sequera, nin nada. Bueno, pois non sei se queredes comentar un pouco a temática, tamén é algo que volvedes a falar de cousas concretas que nos afectan a todos, que todos conocemos a alguén que pode ter un problema con a ludopatía e demais. Bueno, sobre todo en Muros, claro, que temos un activista importante como é Champi. Entón, contádenos, de onde ven este que te apuestas?
Sí, este tema saleu un pouco de entre todos, ou un pouco máis seguindo a liña de todo o disco de comentar un pouco problemáticas que creemos que afectan a toda a sociedade. E outra idea que nos surgeu pois foi a da ludopatía e o blanqueado que está nese sentido feito de pois toda a publicidade abusiva que se fai en certos programas de deportes e todo eso, refiérome, aínda que agora incluso este un pouco máis regulado en certos horarios e tal, pero o feito de que pois siga existindo que che metan polos ollos ese tipo de condutas é que é algo que está moi normalizado tamén, o feito de pois en todos os bares en outras japerras que xogue quen quira, eu tampouco lle vou brillar a nadie que xogue, pero sobre todo se son chinos. Claro, e sacan a tablet e flipas, Eses fan trampas. Pero sí, cada un que faga o que quira, pero polo menos que cada un sea consciente do que fai e que todo o mundo teña consciencia do que fai cos seus cartos e que polo menos se usan como un método de diversión pois que fagan o que quieran, pero que non se convirta nunha adicción e que non lle joda a vida como lle joda a vida a moitas familias, tío. Joder, parece político algo, tío. Algunha vez viste de son batería serio? Porque é a primeira vez que o vexo. Gracias polo partido máis tanto. Bueno, tamén, claro, falábamos antes do proceso un pouco que tú estes neste disco, que dixestes, vamos facer unha preproducción como Dios manda, vamos a gravar un estudio, emanciparnos un pouco do que viñamos facendo antes. Claro, eu supoño que o papel de Jesús tuvo que ser moi importante, porque ao final el ten un estudio, abrivos as portas da súa casa, ademais, como foi o proceso? Estuvestes moito tempo, pouco? Abreunos a porta da casa e a da nevera, que flipas. Sí, a nevera de Jesús, aquela pequeniña. A nevera de Marca al Marshall. A nevera da casa. Ainda me acordo o día que lle puxemos a pegatina, Estaba máis tempo aberta que pechada. Claro, porque aparte, claro, non sei se sabedes que hai vendense neveras de marca Marshall, que é como se fora un amplificador Marshall. Pois esta é unha nevera pequena, normal, pero puxemos unha pegatina exacta. Fatal posta, ademais. Fatal posta, porque aquí, claro, fatal posta, porque aquí somos un pouco mancos, algúns dos que andamos por aquí. E quedou guai, tío, dá o pejo totalmente. En frío é bastante ben, non? As cervezas están bastante frías. No, sí, Tan frías como si lle dá aquí. tempo, sí. Claro, a entrar non, porque estamos plomos apagados. Digamos que dentro sempre hai aguas. Claro, sí. Aguas frescas, porque hai que hidratarse. Ahora sí, hai ano e pico non, a partir de ahora, por culpa daquel que dixo eu cerveza non quero. Sí, señor. Joder, temos que dicir que ao final temos un espacio ali que non é só un espacio para Jesús e para os proxectos de Jesús, que leva moitos anos sendo un espacio para todo o mundo. Joder, eu no ano 2012 ou 2013 fun gravar unha maqueta ali cos Desterrados, tío, e Jesús abriu-nos as portas da súa casa, e sí, home, o que queirades, de forma totalmente desinteresada, e dá justo ter unha persona tan comprometida que montou tamén o rollo de músicos do povo que nos levou a... É isto mismo. Isto mismo, que ao final o noso director, un aplauso para o noso director Jesús, por favor. Da justo. A ver, Gek, queres... Poderíamos... Hola. Estamos censurando. Vou denunciar que estamos sendo censurados. Jesús, queres dar unhas palabras ou algo? Un discursiño ou algo? Xa sabemos que eres home de poucas palabras, pero... Por lo menos dar as gracias. Por estarmos todos hoxe aquí. Inda por riba que che facemos caso. Dá la cara, Jesús, dá la cara. A ver... Si a Sala Nasmo fixo moito pola música en Muros, moito máis fixo o fillo de puta de Jesús. Un aplauso para Jesús, hostia! Solo cobran especie en cervezas, claro. Pode ser que estemos falando do Bizarrap de Muros. Falando do representante, non? El hombre en las sombras. Tal cual, dá justo ter xente tan comprometida, tío. A verdade é que temos a suerte de ter o puto Castelo Rock, temos o que sexa, tío. Mañán hai un concerto tamén polas festas de San Marcos. Acordádevos de que van, creo que Conducción Colérica de Universe, hai uns cuantos DJs despois tamén daqui da terra, non vai Meu Cariño e Fernados, creo. Está Fallen Idol, sí. Fallen Idol, sí, o grupo de Jaime, máis de Jesús os Muiños.
E dá justo ter eso, traballo desinteresado, tío, sempre mirando polo mellor da música e demais. Doomsday Clock tamén, sí. De feito, para o ano concerto 20 aniversario no Castelo Rock. 30, igual 30, sí, non? Bueno, pois dá justo. Despois tamén, digamos que con Chichi, como foi a experiencia? Que tampouco non nos contastes un pouco como foi a dinámica e demais de gravar no estudio de Chichi no Carballiño. Tuvestedes que ir comer pulpo todos os días? Sí, non. Sí, non. Bueno, Beber no, viño, segundo comer no, pulpo pero e beber moito viño. Pulpo e beber viño, beber viño Sobre todo se Chichi, son os o viño. justos. Sobre todo beber viño. E para entrar ali, a contraseña é traio 4 packs de cerveza, senón non podes entrar. Ten unha nevera máis pequena que a de Jesús, pero que rula máis rápido. Ali ás 9 da mañá se abre unha 1009. Ali non hai estrella, que a mí non me gusta a 1009, ali non hai estrella. No, porque... Tampouco hai orégano para aliñar, A un macarra non se la dan con queso, tío. Chichi é un puto macarra, entón... Sí. Con todas as letras, ademais. No, pero ben, ahora, en serio, resumindo un pouco a experiencia, era a primeira vez que salíamos a gravar a un estudio profesional e ao final, pois, non vas con medo, pero sí que vas con certo respeto, sobre todo pola comodidade de todo o que habíamos feito antes, de, pois, tanto como cando fora con Juan aquí na Sala Nasmo, como con Jesús na súa casa, estás nun ambiente moito máis, entre comillas, familiar, e no que estás pois moito máis tranquilo, máis distendido, non hai ningún tipo de presión. E o feito de ir fora da túa casa, aínda que sabes que vas pagando e tampouco hai tanta presión, pero nunca é o mismo e hai que reconocer que nese sentido é certo que con Chichis sentímonos super cómodos do principio. O rollo tanto entre nós como con el foi moi bo. Incluso o feito de gravar para min fixose moi divertido, o sea, disfrutar de gravar é algo que mola moito tamén. A ver, Sí. ao final foi tan bo rollo que chamámoslo para que vira ao castelo tamén. Son seu sonido. É que nos fixera o sonido no castelo, Sí, o sea, entendémonos moi ben desde o principio. O que nos queríamos el entendeu, no doulle a súa volta, estuvemos de acordo en casi todo prácticamente. A única que non lle funcionaba era a outro, que ao final conseguimos que funcionara nunha tarde. Cando a viu en directo no castelo funcionoulle, pero costaballe vela como un tema. En todo o demais, entendémonos de maravilla, fomos facendo as modificacións que tiñamos que facer, el foi nas entendendo e traducíndoas ao que nos queríamos, e foi, a verdad, moi fácil, gravamos todo en cantos. Cantas veces fomos ao Carballiño? 2? 3 ou 4 días. Fomos 3 a facer escoita, pero creo que en 2 gravamos todo Sí, isto. sí, en total, As baterías 3. graváronse a primeira mañán. Imaginadevos gravar 8 putas cancións na batería a dunha primeira, puta mañá. tío. Foron todas a primeira. Un aplauso para Javi, que foron todas Un a aplauso. primeira. ¡A esa! Que me dá vergonza. E despois foron guitarras pola tarde, guitarras solistas outro día, que foi o que non poden ir. Foron 3 días, porque houve un que non fun. E no terceiro foron voces e coros, e algún arreglo de guitarra, pero pouco máis. O baixo foi ca guitarra pola tarde, o mesmo día. Sí. Moi ben, pois notase moito, digamos, ese cambio, esa evolución que tuvestes tanto a nivel musical vos como a nivel sonoro. Dá justo vervos dar pasos de xigante, que vos funcione que te cagas o puto disco, que xa vimos que tuvestes fechas guapas tamén este ano, tíos, e a seguir para adiante. Penso que ahora xa vamos a ir rematando un pouco este formato, pero antes de nada, creo que nos debedes un par de cancións en acústico, que estamos sonando moi guapos ou non estamos sonando moi guapos, estamos sonando guai, non? Home, dá justo, Nunca vos esperabades ver archivo xunto en acústico, pois Jesús o Tomo Producciones lo consigue, non hai problema. Eu tampouco me esperaba, Moi ben, chicos, pois non sei se queredes darlle caña a esas acústicas e despois non sei se queredes antes de que rematemos, porque Joa, xa será a pregunta, última algo que dicir por oportunidade. aí. Por favor, David, ven hasta aquí. Gracias, Un aplauso para David, técnico de cultura. Gracias, David. Aquí no Concello de Muros. Bueno, eu creo que a parte da produción que hubo musical, tamén quería que falarades un pouco do diseño e todo iso, que tamén se ve que está moi currado. O diseño fixo nolo Guillotina Studio, que para que non o conoce é o batería de Terbutalina actual, Diego. Diego. Con el entendémonos genial, a verdad. Foi desde o principio hasta o final un acerto, todo o que nos mandaba ajustábamos. Tocamos ya 3 detalles, ao mellor que nós tiñamos xa moi encasillados desde o principio. A idea en si do diseño ven a ser o container ardendo, que fai referencia tamén ao título e ao primeiro tema, Xente Nova Leña Verde Lume,
o container ardendo é o lume, que representa pois todo o que representa un container ardendo, que é a reivindicación e a queixa, non? Despois, Javi non sei por que quería poñer unha botella rota aquí, que non lle quixo poñer. Eso era Non lle tiña que deixamos. ser necesario. El viu isto e dixo, aí ten que ir unha botella rota. E eu dixenlle, non lle vou dixir ao diseñador que nos meta unha botella rota cando está perfecto logo. Pero a Javi falta unha botella rota aí abaixo. Dixémoslle de poñer así rollo graffiti o noso logo no tal e facer o diseño das letras con lume, que ele en principio non quería facelo así porque dixonos que, a ver, facer cada letra fixo a man. Dixía, a ver se me dá tempo tal, ao final fixo nos lo portouse de puta madre con nós, un tío de 10, todo genial, os diseños das sudaderas e todo guai, os colores adaptounos los perfectos ao que nos queríamos, ao que nos buscábamos. E a verdade, co tema dos diseños, perfecto. A parte, despois fixo o diseño do disco, que nos quedou, pa min é cojonudo. Nunca tuvemos un disco en físico, que era unha das nosas metas. Poder facer un disco físico que puderamos vender e que todos puderan ter nas súas mans e que poda enseñarlle se algún día teño fillos pois aos meus fillos, non? Teño un disco feito por min. Non sei. Que bonito. Pois para nós era unha meta ter un disco en físico que nunca tuvemos e que mellor que co diseño este que nos molou moito e cos colores estos e tal. A verdade, moi contentos con todo. Ao final, ese paso hacia a profesionalización leva todo, desde musical, a produción, o diseño tamén. Non sei se queredes facer algunha pregunta máis, algunha dúda que vos quedara aí, que vos corra por dentro, que queirades preguntar. Última oportunidade, Última oportunidade. A última. Despois podedes a preguntar por unha cerveza de tú a tú, non... Non vai quedar Xa grabado. máis Despois as personal. series. Sí? Os siguientes pasos. Pois pregunta a Denise aquí, cales son os siguientes pasos para Chivas Xuntos? Sí, señor, eso é algo que non se pregunta moito, pero como vos vedes daqui para diante? Bueno, un pouco os siguientes pasos que temos pensados. Onde vas? Vivir da música? No, ojalá, pero é que está complicado. No, un pouco os siguientes pasos que temos pensado dar, pois é o feito de, bueno, estamos xa desde que acabamos de gravar outro disco que xa, bueno, xa eran uns temas que tiñan moita trayectoria. Puxémonos bastante en serio co tema de seguir compoñendo xa ca intención de sacar algo antes posible. Non sabemos se vai poder ser este ano que ven xa ou se ter un pouco máis de paciencia e sacar algo un pouquiño máis largo xa con máis temas para o siguiente. Pero sí que estamos traballando, xa temos aí temos un tema terminado e xa estamos en proxecto de facer outro. A idea sería pois seguir co formato dese. Hoxe en día eu creo que cambiou un pouco o xeito de consumir a música, no sentido de xa non se levan tanto estes formatos un pouco máis largos de disco completo, aínda que este, é un disco de 8 cancións, non é un disco grandísimo, pero sí que nos facía ilusión sacalo deste xeito, pero ao mellor agora pasámonos un pouco a formatos máis reducidos de 3-4 temas, como creo que está facendo a maioría dos grupos. Pois nese un pouco vai un pouco a línea, pois os siguientes pasos serían sacar ese EP ou o que sea, seguir tocando, intentar tocar o máximo posible dentro das nosas posibilidades de onde nos quira levar. Pero por aí vai a cousa. Moi ben, pois non sei se queredes ir preparándovos para tocar o... Abertos a contrataciones. Espera que temos unha pregunta máis. Non sei de quen, non sei quen dixo. Dai. O paso de buscar alguén que vos represente ou que vos mova ou... Sí. Valorámoslo. Sí. Sin duda, é difícil. O noso estilo é Sin duda moi difícil. complicado, tío. Obviamente nós pola nosa parte estaríamos encantados de topar un representante, porque dicir que non, refiérame. For free, hai algún? No, é sin ser gratis tamén. Xa só polo traballo que supón. O feito hoxe en día eu creo de ter un representante é un papel moi importante nunha banda, sobre todo no contexto de todos o conxunto de festivales no que nos podemos chegar a mover. É certo que estaríamos encantados de poder telo, pero tampouco é algo excesivamente fácil e que este o acceso de todo o mundo, e polo momento tamén estuvamos hasta ahora como movéndonos deste xeito. Obviamente, como próximos pasos para nós está na nosa cabeza o feito de topar un representante que nos axude. Sí.
Xa. É moito máis difícil difundir. Sí que nos lo obviamente planteámonoslo, porque sobre todo é como dis, Denis, é moi fácil queimarse sendo 3 personas realmente, facendo todo, preparando pois os temas, gravando, preparando todo, vexo como e despois queimarse. buscando. Claro, buscando xusto. Tamén é verdad que se tardamos 5 anos en sacar o Sí. disco é un pouco por eso, por non queimarnos e por tomárnoslo con calma. Eu estaba estudiando fora, a miña situación non era fácil para poder sacar un disco así de primeiras e tomámonoslo con calma por eso. Nós facemos isto porque nos gusta. Sí que é verdad que, hostia, si ven un representante que nos bote unha man, que nos axude, nos quite traballo de encima, nos podemos dedicarlle máis horas a compoñer, facer un disco, incluso xuntarnos a tomar cervezas como facemos agora, non? Pero sí que asumir todo o traballo de falo ya este festival a ver se me leva, falo ya esta sala, negocio con ela un precio tal, si cho quitan é un traballón que che quitan de encima. Pero claro, nós tampouco nunca nos lo tomamos como un traballo, sempre o facemos con calma, con paciencia, danos igual sacar un disco mañán que sacar un disco dentro de 5 anos, como fixamos en aquel momento, porque non era o momento de quitar un disco a nivel personal para nós, non? Non nos metemos prisa, nós non queremos chegar a ser un grupazo a base de horas e tal, porque temos os nosos traballos, temos as nosas vidas, somos amigos de sempre, este disfrute, pasámoslo genial, justa nos facelo ben tamén, non? Que unha cousa non quita a outra, é como cando compites a nivel deportivo, que ti non quiras, unha cousa é ser ambicioso e outra cousa é conformarse, non? Nós non nos conformamos, somos ambiciosos a nivel musical, pero sí que nos damos o tempo que necesitamos. Si Gerai mañán me di necesito 2 anos para facer un máster, eu doulle os 2 anos para facer un máster e o disco sale dentro de 7. Non me importa que sale en 5, en 7, en 2. E tamén é algo moi importante entre nós. Os membros do Arquivo Xunto non van a cambiar, Dentro de 5 anos teredes disco de 3 cancións de novo. E tamén en relación con todo isto, en relación con o que falaba dese tal, outra cousa que tamén notamos, obviamente, que sin manager realmente non é o mismo chegarnos e decir hola, son Adrián, guitarrista do grupo, hola, son Javier, batería de Arquivo Xunto, hola, son Gerai, baixista do grupo, que chegar a decir hola, son manager. Como que sinto eu, ao mellor é unha sensación que temos nós, pero que non nos toman tan en serio. Nese sentido, Sí que é verdade, si non te presentas como son o manager, sino son un integrante. Como que pareces un grupo máis pequeno desa maneira. Sobre todo se eres un chaval. Xusto. Sí, si chegas ti aí a pedirlle, eu que sei, 500 euros e dinche que non, e dille un manager e di, estes chavales teñen manager. O sea, 500 euros que é barato. Comparado co que suele pedir un manager. Moi ¿no? barato. Sí. Sí, ao final buscámoslo máis por eso que por outra cousa. Sí, sí, Para facer o viable hoxe en día é imprescindible. Si non das feito, si non das feito. 5 anos de descanso, porque nós que é eso? Nós en 5 anos paramos de sacar discos, pero non paramos de ensayar, nin de eu iba a clase e tal, e quedábamos mínimo 2-3 días ao mes quedábamos para ensayar. E sempre, claro, sempre que salía un concierto ou calquer tontería, íbamos, nos non deixamos de obviamente. tocar ningún verán, ningún, para facer algo de... Sí, claro. No, tampouco, é eso, é medrar como banda. Sí, a ver, por nós encantados, Sí, sería o natural, pero ao final é algo que non podes conseguir. É un estilo moi así por propio así, tamén, non? é un estilo que non vende moito ahora tampouco a nivel festivales. É complicado, nós seguimos peleando porque nos gusta, que ao final é o importante. Esperemos que algún día alguén nos queira botar unha man en ese aspecto. Sí, todos os daqui de Muros, eu creo. Experimentar no sonido, a ver o que mola máis, cambiar sobre todo, Pero sí que un notar manager, unha evolución. Un manager quitache moito de encima, moito. Moitas horas que lle dedicas a eso en vez de dedicarllas a compañero, en vez de dedicarllas a sentarte a falar de este tema, podemos dar esta volta, tal.
Nos cando acabamos o disco e o gravamos, o siguiente paso foron 3 meses de mandar mensajes por MD, mandar whatsapps, chamar, pedir contactos. Acabas hasta o carallo de negociar con xente, de que che peleen por 50 euros e de... É así, subir as cousas a Spotify con tempo tamén, porque ollo eso. É o que di Javi, ao final somos 3 chavales de 27 anos que non nos toman en serio en ningún lado. Pero acabas hasta o carallo de pelear para que che tomen medianamente en serio, non? E que che leven. Eu creo que sí. Os directos están que flipas, está todo guai. Sí. Queimaste, sí, queimaste. Si te metes, sobre todo si te exiges e non consigues, é como en todo, supoño, non? Como no traballo. Si ti te exiges a tope e non recibes a cambio, ao final acabas queimado en calquer cousa. Si non te exiges... Nós choramos en moitas partes e ningunha se nos abriu, a ver. En moitas non, pero sempre preguntas, falache un... Non hai polo simple feito tamén dos putos egos e das movidas e como aquén, eu son o outro No, porque estamos todos nun puto mismo barco, na mesma loita. Sí. Todos temos os mesmos obxectivos, tío, que é sobrevivir e poder facer cada vez mellores concertos, mellores producións, mellor todo. Que cubra, é o que queremos, non queremos outra cousa. Que o grupo se cubra a sí mismo, que che permita gravar sin andar poñendo cartos do bolsillo e sin andar apretado. Claro, de aí tamén é importante, non? Cada vez que tes oportunidade de tocar. Hostia, a mí coa banda foime mal por isto. Dicirlle, ti podes ir por aquí, porque a mí foime mal por aquí, cando podía realmente ir para arriba. Pero aquí xa non depende da banda que che aconsella, depende de se algún manager che quere coller ou non. E nós somos, refero máis... Como? Bueno, tampouco non nos cambiou a vida. Sí, pero tampouco porque el me dija que sin manager non foi a ningún lado eu vou a dicir, vale, pois deixo a música, sabes? Refero máis... Sí. Ao final o que faz, el dache un consello, ti tómalo como podes, pero a miña solución non é, vale, se non atopo un manager deixo a banda porque senón non vou ir a ningún lado. A miña solución é, se non topo un manager peleo hasta que non poda máis, e se non podo máis, pois deixo, pero hasta que non poda máis vou pelear, a non ser que veña un manager. É verdad que entre nós, ahora mismo aquí, que somos? Debemos ser... Somos moitos. A maioría músicos. Moitos músicos. De verdad. Por favor, deixa de falar. Dalle o micro, va. Entre nós sí que é verdad que hai aí un algo que non somos capaces de dicir. Por exemplo, nós, que levamos máis tempo, somos máis vellos. Joder, nós cajámola por tal cousa. É verdad que David, que eu non fui capaz de a vos transmitirvos un plan tío, non vayades por aquí porque ao final a nós non nos saleu ben. Igual podedes dicir, bueno, vale, non nos saleu ben a vos, pero a mí soa a polla. Pero sí que non hai, sí que entre grupos non hai non hai comunicación. Tamén de antes en plan, chegou o vídeo e tal, vamos por café, falamos e tal. Para min hai algo moi importante, que é que cada banda aprende dos seus errores. Nós a primeira gira que fixamos non tuvo nada que ver ca segunda, e foi gracias a que fixamos a primeira que a segunda saliu mellor. Si nos lo hubieran dito, igual lo hubiéramos feito de forma distinta e iríamos por diante, ou non, ou nos frustraríamos antes. Eu creo que tamén o proceso de aprendizaje, non? Nos evolucionamos, a música evolucionou, como se ve no disco, evolucionamos como banda, fomos añadindo cousas porque nós íbamos vendo tamén os nosos fallos. E eu creo que unha banda se fai ela mesma. Eu creo que nos empezamos con 15 anos, temos ahora 27, xa pasaron 12 anos, e creo que somos o que somos ahora mismo, e seguimos sendo amigos os tres, e seguimos tocando os mismos tres, os mismos días, quedando os domingos cunha cerveza, gracias a que nos lo tomamos cunha filosofía de joder, facémolo porque nos mola moito, non temos ambición ningunha máis que pasalo ben, disfrutar e que sone ben, que iso é moi importante, creo eu, para poder chegar a algo.
Eu creo que o tema manager, se o tema iso está guai, a ver, axúdache, é un puncho da hostia, pero nós tampouco buscamos a profesionalidade. A profesionalidade eu creo que chega sola. Eu creo que a profesionalidade non se busca a base de buscar un manager e petar en portas. Eu se teño que facer eso, deixo e son dentista ou podólogo. Eu se fago isto porque me mola moito xuntarme con eles dous e quedar pola tarde a tomar unha cerveza mentre facemos un tema. E se polo que sea algunha vez a un manager lle mola o que facemos, nos di, quero vos mover, mólame moito rollo, podes funcionar. Pois aí métome, foi gracias a todo que fixemos os nosos tres xuntos, non? Está guai os consellos, nos todo o que nos dixan bandas que levan anos, pois pa diante, de feito en backstage con moitas bandas aprendemos moito, non? Eu, rapero non. Rapero non. Eu soño con ser jubilado, con 30 anos ser jubilado. A poder ser, pero non se pode. Eu sí que soño con ser Yoshi dos Suaves, a verdade, Eu non, tampouco. Cando che tiran para atrás, sabes? Caer dos Raúl, escenarios. contanos que nos querías decir. Quizás os comigo. Esa orella, de verdad. Non sei, eu sempre defenderei esa idea. Sí, que moitas veces olvidámonos de... Parece que cando entendo as un dúas proxecto ideas, non funciona, xa... Hai bandas que aparecen e de repente están tocando en todos lados, refírome, que funciona, as cousas funcionan, non? Pero nós tampouco é o que buscamos, Sí, é que non funciona, tampouco non che leva a deixar. Pero o proceso é o que mola tamén. Despois tes o exemplo tamén contrario de bandas que non tardan en pejar o boom hasta que pasaron 20 anos ou así. Pasou ya Soda Stereo, por exemplo. É de Desacato. É a Desacato, claro. Despois tamén falábamos antes de que un pouco de que, bueno, que mellor que había unha falta de comunicación entre bandas que están moi cercanas, que estamos aquí en Muros e máis, pero non ten por que ser tan así. Igual tamén é unha cuestión do salto xeneracional, que non tes oportunidade mellor de falar co resto de bandas e máis, e creo que quería comentar tamén a Alfonso, porque, por exemplo, Alfonso, joder, eu recordo cousas de falar con Alfonso cando tiña 15 anos que me abrían a mente e dicir, hai que cobrar algo, ainda que sexan 40 euros. Da igual, pero algo. Darlle valor en ese momento. Non sei se queres comentar, Alfonso, a túa visión. Alfonso, importan os cartos. No, que termino rápido. No, pero falaba Germán de que non había esa comunicación. Eu ahora mismo vexo todo o contrario, tío. Eu sempre collín como exemplo a primeira vez que tocamos con Colisión Frontal fai a pila de anos que eu pidira xusto unha semana antes un Marshall por Wallapop, bueno, Wallapop non, a segunda mano daquela, o 1000 anuncios, e non tiña cambio de canal. O mismo día do concerto chamei a un chaval que non conocía de nada, que tocaba en Trapos, que se chamaba Denis, non nos conocíamos de nada, e o rapaz viñera xusto antes do concerto a terreme o cambio de canal. E para mí foi a hostia, porque era como un ídolo que non conocía de nada e trouxeme o cambio de canal. E intentei sempre aplicar eso con todos os grupos. E antes sí que había máis esa barrera, pero ahora non a vexo tanto, joder. Eu creo que poden falar todos en ese aspecto. Por exemplo, este ano tuvemos a mala suerte de que Chema tiña que estar en Madrid, e tuvemos a boa suerte de que Javi nos ven a tocar os bolos. Eu de fallos non sei explicar, pero si de cousas positivas sí. Dixenlle, joder, podedes facer isto, podedes comprar un bibit para mandar bases como mandaba Media Hasta naquela época. E no sei, un momento tamén falei con Tributalina, sabendo que isto pouco se fala, pero joder, o tema de facturar conciertos ou así, non sei se vos pasou. Sí, falamos moitos. Eu o primeiro que lle chamei foi a mon de Tributalina, de como facedes para facturar conciertos en A? E o siguiente que me chamou a min foi Xanma de Rapans, que non tiña nin puta idea. Entonces, ao final fomos falando uns con outros, é unha comunicación moi guapa, tío, entre grupos. Eu preguntolle cousas aos de Rapans, comento cousas a Javi para archivo ou a Chema para Lisdesia. Ahora a mí dá má sensación de que sí que hai un ambiente moi guai, pero para todos poder subir, joder. Paréceme, Alfonso, paréceme, a verdad, o sea, moi acertado o que acabas de dicir. Porque, é verdad, eu estou notando o mismo, o sea, calquer concierto que vou, sobre todo cando tocamos bandas da comarca, digamos, que nos conocemos todos, eu sempre noto que calquer cousa que me poda faltar, calquer axuda, calquer pregunta, calquer cousa, sempre vou ter a alguén encima que me pode dar pois un consello, un algo,
non se me ocurre ahora nada, pero sí que... Tan simple como do nebulizador. Eu non sabía o que era o nebulizador, eu preguntei a Alfonso. Xusto. Alfonso explicoume como se usa e como se fai, porque eu estaba cun catarro que lindiose e eu non sabía como funcionaba. Díxome Javi, coño, fala con Alfonso. Alfonso ten un... E gracias a eso empecé a usar o nebulizador antes de cantar en determinados momentos porque tiña a voz jodidísima. Eu sei de boa man tamén que Javi fala moito con Sergio tamén por moitísimos temas técnicos que nós... Sergio, puto amo, ou eres o puto amo, verdad? Nós temas técnicos... Nós temas... Te vou dicir que non sabes. Un aplauso para Sergio. Todo ese tipo de axudas cando nos compramos pois unha mesa ou por exemplo o secuenciador, etc. Todo ese tipo de axudas tamén nos, sin eso, que faríamos? Ver vídeos de YouTube de Panchitos e intentar tirar para diante? Pues, falta a chula de Geray así gratis a última hora cas cervezas. Pero, a ver, non podía ser entrevistadora media sin faltada, verdad? Eso, aí pos un pi... Olvidadevos de esto, ahora solo falta. Sí. Ao final hai algo no que creo que estamos todos de acordo, non? E no que estamos de acordo é que nunca tomamos un espacio como que temos hoxe, no que podemos dicir, no que podemos falar, e no que podemos compartir as vivencias dos demais e dicir, ojalá veña máis xente. Non vayas por aquí, vai por alá, ou que opinas sobre ir por este lado? Que opinas sobre utilizar esta pedalera ou aquela, que eso, bueno, dixo preguntar a Sergio, claro, por supuesto, porque é o que máis sabe. Alberto tamén sabe. Entonces creo que hoxe conseguimos algo que esperemos que dure e que podamos seguir falando abertamente de todo o que atañe un grupo, desde os diseños hasta a música, hasta os temas técnicos. Un aplauso para todos. Un aplauso para Jesús do Tomo e para a xente do Choco por darnos esta oportunidade. Vamos a tocar un par de temas ahora en acústico de novo. Costou arrancar a falar, pero ahora sí, Sí, ahora ao final que a cerveza vais notando a lengua, Veña, vamos a tocar. Este tema que vamos tocar agora, a verdad, incluso nos chegamos a plantear gravalo deste xeito porque creemos que mola moitísimo, tío. Humildad. Gustounos moitísimo. Preparámoslo para o rollo acústico e creemos que quedou de puta madre. Así que a ver se vos mola. E se non vos mola, ímoslo gravar igual, así que... No nombre da túa nación.
Moitas gracias. Gracias. Vamos tocar unha última. Está guapa, verdad, esta, O country, Gracias, Antón. o country asesino este mola. La gichaste. Queremos ahora que veña aquí padre. Raúl Bouzas, pode pasar. A cantar a última, que non é deste disco, é do disco vello, a mítica, e la quero cantar con mi padre. Grande Raúl Bouzas. Aplauso. Empaste múltiple. Caminando por el campo, en el suelo vi que había una carta ensangrentada de 40 años hacía. Era de un paracaidista de la 8ª compañía que a su madre le escribía, y la carta así decía: madre, anoche en las trincheras, entre el fuego y la metralla, vi al enemigo correr. La noche estaba cerrada, apunté con mi fusil al tiempo que disparaba una luz que iluminó el rostro que yo mataba. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Era mi amigo José, compañero de la escuela, con quien tanto yo jugué a soldados y a trincheras. Ahora el juego era verdad y a mi amigo ya lo entierran. Madre, yo quiero morir, ya estoy harto de esta guerra. Madre, si vuelvo a escribir, tal vez sea desde el cielo.